A candidata do BNG á Xunta de Galicia visitou esta tarde de penúltimo día de campaña a cidade de Pontevedra. Ana Pontón percorreu o centro participando nun reparto electoral. Pídolle a toda a cidadanía que quere cambio que vote BNG, porque eu son a candidata do cambio. Hai moitas maneiras de sentirse galego, de sentirse galega, e todas son necesarias para construir unha Galiza na que os galegos e galegas gañen. E que apuremos esa concentración porque vai a ser a clave para que o próximo 18 de febreiro teñamos por primeira vez a unha presidenta do BNG. A candidata nacionalista fixo un chamamento á mobilización da poboación en xeral, pero tamén se dirixiu especialmente ás mulleres. Pontón animounas a ser partícipes do cambio que suporía na Xunta de Galicia. Dixo que ela acadara a presidencia. Ao longo da historia do noso país foron sempre un motor de cambio, de transformación. Levámoslo vendo nestes anos onde hai un movimento feminista de mulleres que está protagonizando a maior movilización nas rúas, e é importante que todas esas mulleres que queren unha Galiza da igualdade, unha Galiza feminista, aposten por votar e o fagan unidas na papeleta do BNG. Para Pontón, esta campaña que está a piques de rematar é a máis ilusionante que ten vivido o BNG. A candidata nacionalista confía nas posibilidades de cara a cita electoral do vindeiro domingo 18 de febreiro. Nunca vin tanta ilusión ao redor da candidatura do BNG. Nunca vin a tantas persoas participando na campaña e nunca vin a tanta xente disposta a coller a papeleta do BNG, e que nos está parando pola rúa moitísima xente, hoxe mesmo neste paseo, para decir é a primeira vez que vou coller a papeleta do BNG. E ademais fago convencida e ilusionada de que é o mellor para este país. E isto eu creo que non hai que no pare.